A pesar de non retomar por completo a programación de Entroido previa á pandemia, o Concello de Noia organizou un bo número de actividades para que os cativos e non tan cativos poidan disfrutar destas datas. Darán comezo este venres con animación de rúa e o sábado terá lugar o concurso de disfraces infantil cun formato especial. Vaise montar un fotocall aquí no claustro, no claustro do Concello, montarase un fotocall e todos aqueles inscritos acudirán ao claustro a facerse unha foto que o xurado valorará posteriormente, non no mesmo día. Isto evitará que haxa acumulación de xente ali no claustro. Poden anotarse en 3 categorías: individual, parella ou grupos, e que para poder inscribirse teñen que facelo a través de eventosconcellonoia@gmail.com. Aí deberán indicar nombre e apelidos, tamén o enderezo e o número de teléfono de contacto, o nome do disfraz e a categoría a que queren presentarse. A cita que seguirá sen retomarse este ano será o Rally París-Dakar, posto que a maioría de grupos e comparsas participantes non prepararon actuacións nin traxes ante a incerteza da evolución da pandemia. Este ano non se puido levar a cabo porque, vamos a ver, é un concurso que leva unha serie de programas, non se programa dun día para outro, vale? Leva un tempo a preparación, falamos con algunha comparsa e non ensayaron tampouco, dada a situación que tuvemos. O rally, vamos a ver, acude moitísima xente, entonces, como viña sendo habitual polo tema da pandemia, non podíamos consentir eso, por precaución. Entonces este ano o Rally París-Dakar non o vamos levar a cabo. O nuncio martes, o claustro do Concello acollerá obradoiros infantís de Entroido, para os que non será preciso inscribirse previamente. Os festexos rematarán o mércores de Cinza co enterro da sardiña, que partirá ás 8:30 da tarde da Rúa do Curro.